Eu fiz para ti, Celeste Caeiro, este poema chamado Cravo Heroe, na conmemoración dos 50 aniversario da vosa Revolución dos Cravos, con este sempre abril e acompañada dos meus escritores amigos españois e portugueses. Eu vou a ler para ti, hoxe ti xa no alén, este poema con todo o meu corazón. Tan amoroso disparo lanza a boca do fusil que un bico de carabel liberta o pobo en abril. Grándola, vila morena. Escuda a paz o exército da pouta déspota e vil de quen somete os humildes que ceibes queren vivir. Terra da fraternidade. Un canto espalla no vento cada abrazo liberado, e depois do adeus é a clave, música en sinal pactado. O pobo é quen máis ordena. Celeste chega á súa tenda, que celebra aniversario, con flores para os clientes para ofrecer de agasallo. Mais a rebelión na rúa e a sensación de caos fai que pechen os negocios e recollan a mangados. Ela vai cos carabéis apretadiños nos brazos, vermello pétalo, ardor, non é sangue derramado. Leva a grandiosa muller sobre o corazón o ramo que arrola como a un meniño, un heroe enfeitizado. Estremecido e ansioso, quizais nervoso, asustado, un militar preguntoulle se pode darlle un cigarro. Eu só teño carabéis, se queres un, podo darcho. Cando o mozo da escopeta chanta a flor dentro do cano, nace en luz de primavera a revolución dos cravos. Centos, miles de corolas sobre as armas van danzando, ríos de homes e mulleres no épico país do fado. Novo tempo marca a xesta deste poema calado. A voz do silencio clama no fusil de flor preñado. Miña nai, dende a xanela, mira o meu pobo enramado, aínda en grado coa lembranza. Que será daquel soldado? Dentro de min a saudade. Bueno, pois aí queda este poema que eu escribía para este libro, no que é unha honra estar con nomes tan interesantes como os dos meus compañeiros poetas e poetisas, nesta revolución pacífica na que xustamente este ano fai 50 anos. Celeste Caeiro non podía morrer en ningún outro ano que non fora unha cifra redonda. Ese exército que lle pedía ao pobo que quedase nas casas, pero a xente non quixo e saiu á rúa para acompañar aos seus soldados, porque os seus soldados decidiran poñerlle freo ao dictador porque non querían renunciar á liberdade. Esa maravilla sen a que ninguén, amigos, podemos vivir. Pois esta é a miña pequeniña aportación á lembranza desta muller que hoxe xa nos contempla dende o alén. Viva Portugal e viva a súa fermosa xente.